Presidenta, alcalde, deputados e deputadas, su delegada do goberno, persoas aquí presentes e todas as que nos están seguindo a través das redes. Benvidos e benvidas ao Día de Rosalía. Para comezar e abrir o día, imos a ver un vídeo que elaboramos aquí no equipo da Deputación coas diferentes mensaxes que lanza Rosalía. Bo día. Un ano máis, este 24 de febreiro, dende a Deputación de Pontevedra, sumámonos á celebración do Día de Rosalía, efeméride que a Asociación de Escritores, Escritoras en Lingua Galega, conmemora dende 2010 nesta data, fixada xa no calendario do libro e da lectura como aniversario do nacemento no ano 1837 da nosa autora universal. Esta entidade propón á cidadanía que agasalle cun libro en galego e cunha flor as amizades e persoas queridas, alén doutras accións que contan con grande aceptación e impulso por parte da sociedade e moi especialmente polo sector educativo, como son as que emprendemos dende a propia Deputación este ano facendo partícipes ao público e alumnado dos centros escolares de toda a provincia. Este ano sabemos que é diferente, mas por iso queremos reivindicar a Rosalía máis enérxica e loitadora para colleitar toda a viveza dos seus cantares e vertelo na cultura do presente. Para elo, recorremos a inocencia e a ilusión e farémolo a través dos ollos dos máis cativos e cativas que hoxe serán protagonistas. Porque Rosalía foi unha muller adulta e valente, pero tamén unha meniña graciosa, pícara, rebuldeira, rebuldeira, como lle cantou as súas campaniñas. Rosalía cantou con profundidade a morriña e as saudades, pero tamén o fixo con alegría as follas novas, correndo polos prados e arboredas da súa terra, esa que concibía como o lugar máis fermoso que no mundo achara, erguendo con ánimo ao espertar da aurora as rapaciñas do lugar. Porque Rosalía e as súas mensaxes segue estando sempre presentes sobre a terra, sobre a dor, sobre o fogar, as inxustizas ou o amor, todas por igual, como un faro que nos guía na inspiración continua e que nos lembra que o sentimento e a creatividade son instrumentos valiosos para proxectar dende a intimidade a vida social. Nacín cando as plantas nacen, no mes das flores nacín, relatou.
Así que fagamos que este febreiro nazan as flores. E agora, máis ca nunca, contaxémonos da túa forza, Rosalía. Hoxe temos con nós a Uxía Senlle, acompañada de Sergio Tanús e Santi Cribeiro. Uxía é a voz do Atlántico, considerada unha das grandes damas da música galega e unha tamén das grandes embaixadoras. Nos seus máis de 30 anos de carreira artística, renovou a música tradicional galega conectándoa coas culturas atlánticas, nunha viaxe continua dende a súa illa querida a Brasil, Portugal, Cabo Verde ou Guinea-Bissau. Entre os moitos traballos publicados, hoxe tráenos algúns dos poemas musicados no seu fermoso disco Rosalía Pequeniña, cando queirades. Rosalía pequeniña soñaba con ser pirata. A pequena Rosalía escribía na nosa fala. A meniña silandeira, a da fala ben mainiña. Pequeniña, pequeneira, unha meniña gaiteira. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fada. O pé da verde silveira, chamando pola alborada. A rebelde rebuldeira, non é musa nin postal. Sube as bolas das figueiras e ali deitase a soñar. Rosalía pequeniña, vestida de moitas cores, que non canta nin as bombas, nin as delicadas flores. Rosalía nena india, poeta dos nosos días, que pos no sentir do pobo, badaladas de alegría. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fada, o pé da verde silveira, chamando pola alborada. A rebelde rebuldeira, non é musa nin postal. Sube as polas das figueiras e ali deitase a soñar. Gracias.
convocadas accións levadas a cabo na programación polo Día de Rosalía dende a Deputación, co obxectivo de homenaxear a escritora e achegarlle a súa figura e legado ao público máis novo, foi un concurso creativo de debuxo infantil que titulamos A Nosa Rosalía. Esta convocatoria dirixiuse a todo o alumnado dos centros de educación primaria da provincia, que puderon participar de maneira individual elaborando un debuxo inspirado na personaxe, vida ou obra de Rosalía, enviándoo ata o pasado 19 de febreiro. Esta iniciativa tivo un enorme éxito, co que estamos totalmente felices e agradecidas e agradecidos. Chegaron máis de 1000 debuxos, algúns fora de prazo incluso, de case 40 centros educativos de 20 concellos diferentes da provincia. Visualizamos todas as versións de Rosalía, a escritora, a cantadeira, a que sacha no campo, a que leva os ovos na cabeza ou ata unha grafiteira. Unha fermosa demostración da gran creatividade e imaxinación que teñen os nosos cativos e cativas, co mérito tamén dos mestres e mestras que os animaron a participar. A deputada provincial de Cultura, Vitoria Alonso, fará lectura da acta do concurso e anunciará os debuxos premiados e seleccionados. Reunidos o xurado seleccionador do concurso de dibuixo infantil A Nosa Rosalía, dirixido ao alumnado dos centros educativos da provincia de Pontevedra, no Pazo Provincial da Deputación de Pontevedra, o día 23 de febreiro de 2021, ás 9 horas, composto pola presidenta María Victoria Alonso Méndez, deputada delegada da área de Cultura, as vogais Paula Cabaleiro Comesaña, directora de Cultura, Rebeca Domínguez Pérez, xefa do Servicio de Comunicación Institucional, Begoña Fernández Lorenzo, técnica do Servicio de Cultura, e o secretario Antonio Santos Guerra, xefe do Servicio de Cultura. Esta reunión ten por obxecto seleccionar os debuxos para adxudicar os premios especiais de cada categoría: Campaniñas, de primeiro a terceiro de primaria, e Airiños, de cuarto a sexto de primaria, dotados cun agasallo didáctico para o alumnado e unha actuación obradoiro para o centro educativo e tres debuxos seleccionados en cada unha delas, dotados con agasallos didácticos para o alumnado e o centro ao que pertencen. Antes de proceder á selección de debuxos obxeto de ser premiados, faise constar que se recibiron un total de 994 debuxos, 418 na categoría Campaniñas e 558 na categoría Airiños, e 18 dun centro de educación especial que o xurado decide valorar polos seus méritos como unha categoría aparte. A continuación, despois dun estudo e deliberación dos debuxos recibidos, o xurado acordou seleccionar e premiar os seguintes. Na categoría Campaniñas, o premio especial recaeu en Nicolás Coronel Álvarez, do CEIP Carballal Cabral Vigo. Os seleccionados nesta categoría foron Pablo Pereira Barreiro, do CEIP Nosa Señora das Dores Forcarei, Teba Martínez San Martín, do CEIP Pintor Laxeiro, Vigo, Clara Montenegro Vargue, do CEIP Chano Piñeiro, de Gondomar, na categoría Airiños, o premio especial recaeu en Malena Jamardo Gravello, do CEIP Alfonso VII de Caldas de Reis. Os seleccionados foron Nerea Alonso, do CEIP Carballal Cabral Vigo, Nuria Gemma Figueira Catalá, San Martiño de Salceda, Pontevedra, Erika Rodríguez Álvarez, do CEIP Sobrada, de Tomiño,
En a última categoría, o premio especial recaeu en Álvarez González Villar, do CEIP de Educación Especial de Vila García de Arousa. Dende a Deputación de Pontevedra, agradecer a todas as meniñas e meniños e a todos os colexios que participaron neste concurso. Gracias. Como dicíamos anteriormente, hoxe os máis pequenos e pequenas son os auténticos protagonistas. Dende o CEIP Xunqueira 1 de Pontevedra, temos a aula de terceiro de primaria da mestra Carmen Quinteiro en directo telemáticamente. Bos días. Bos días a todos e a todas, Carmen. Que tal? Bo día. Queremos agradecer as... Dinos, dinos. Digo, antes de nada, que moitísimas grazas pola oportunidade de que temos hoxe un día tan especial de estar aquí lendo poemas tan fermosos de Rosalía. Eu quería decir, antes falaban, ¿no?, do agradecemento aos mestres e as mestras. Eu hoxe, ademais, quero facer un agradecemento especial ás familias da miña aula, porque sen elas estes días de ensaios, de poñer de emoción e complicidade a estes poemas, e non sería posible. Entón, grazas dende aquí a vos, a Diputación e as familias que conforman a miña aula e a toda a Ademais, queremos felicitarte unha vez máis porque Carmen Quinteiro é unha das mestras recoñecidas como das mellores mestras do país. Así que, noraboa unha vez máis. Grazas a todos eses nenos e nenas que practicaron durante a fin de semana. Que saiban que hoxe Carmen ven de poñer a súa vacina, que é unha boa nova, que xa dende os centros escolares os mestres e mestras se están a vacinar, e aínda así, pois, ese esforzo e ese traballo por estar presente e aquí en directo hoxe con nós. Así que, moitas grazas. Vou a presentar aos nenos e nenas que nos van a ler os poemas de Rosalía. Eles son Abel Mourente Duarte, Julia Arza Tobío, Antonio Rodríguez Pita, Aldara Fraguas Álvarez e Carlas Canabal González. Leránnos poemas que escolleron eles e elas mesmos. Agora, tocamos a vos. Decidio vos o nome para poñervos cara e nada, estamos desexando escoitarvos. Bos días. Eu chamome Abel. Veixo contigo estos ceos, veixo estas brancas auroras, veixo estes campos floridos donde se arrullen as pombas e estas montañas xigantes que a locas nubes se tocan, cubertas de verdes pinos e de froliñas cheirosas. Veixo esta terra bendita, donde o ben de Dios rebota, e donde xiños hermosos tecen brillantes coroas. Mas, ai, como tamén veixo grilos de ferro arrastrando entre sonrisas de mofo, aunque mi mosa gaitiña toque morada de gloria. Eu no puedo decir que he Teñen que disculpar porque teñen unha sinal bastante regular dende o cole e a veces hai interferencias. Pero non sei a donde vai. O lo mismo que non... Imos ver se os recuperamos. Aí temos a outra cativa. Ola, cando queiras. A ver.
días. Chámome Julia. Dende aquí vexo un camiño que non sei a donde vai. Polo mismo que non sei, quixero poder andar. Esteitiña serpentea, entrepeados en avals, e aínda feito aquí, escondido, relumeando máis alá. Mas sempre, sempre tentándome o seu lindo clarear. Eu penso, non sei por qué, nas vilas que correrá, nos carballos que sombearán, nas pontes que regarán, nas fontes que regarán. Camiño, camiño branco, non sei pe a onde vas, mas cada vez que te vexo, quixera poderte andar. Bos días, chámome Antonio. Lugar máis hermoso non houbo na terra que aquel que o miraba, que aquel que me dera. Lugar máis hermoso no mundo na chara que aquel de Galicia, Galicia encantada. Galicia frolida, calela ninguna. De froles cuberta, cuberta de espumas. De espumas que o mare con perlas vomita, de froles que nacen o pé das fontiñas, de vales tan fondos, tan verdes, tan frescos, que as penas se calman, non máis que con velos, que os ánxeles neles dormidos se quedan, xa en forma de pombas, xa en forma de niebras. Bos días, chámome Aldara. Has de cantar, mi niña gaiteira, has de cantar, que me morro de pena. Canta, mi niña, na beira da fonte, canta, dareiche boliños do pote. Canta, mi niña, con brando compás, dareiche unha proia da pedra do lar. Papiñas con leite, tamén che darei. Sopiñas con viño, torrexas con mel, patacas asadas, con sal e vinagre, que saben a noces, que ricas que saben. Que feira, rapaza, si cantas faremos, festiña por fora, festiña por dentro. Das, canta si queres, rapaza do dedo, canta si queres, dareiche un mantelo. Canta si queres, na lengua que eu falo, dareiche o mantelo, dareiche un refaixo. Co son da gaitiña, co son da pandeira, che pido que cantes, rapaza morena. Co son da gaitiña, co son do tambor, che pido que cantes, meniña por Dios. Moitas grazas, Carmen. Ata aquí o noso recital. Grazas de verdade pola oportunidade. Que saibades que a presidenta e a deputada xa se encargaron de trasladarnos que vos, o CEIPA Xunqueira 1 e a vosa aula é unha aula de premio e recibiredes o vosso agasallo tamén, por suposto. Moitas grazas por todo. Continuade cas clases. E agora, Uxía e os vos amores. Imos cantar agora Os vos amores que anunciaba Begoña. Estou moi feliz de celebrar o Día de Rosalía con vos. E imos sumarnos tamén cunha peza que cantou Narf
Entón, disco precioso que chama Nas tardes escuras. Estes son os vos amores. Ou como Rosalía nos explica cales son os vos e cales son os tóxicos e aqueles que ás veces nin vimos nin notamos que chegan como unha brisa suave de verán chegan estes vos amores. Imos aló. Olido de rosas que sae dentre o ramaxe nunha mañá de maio. Hai amores suaves que nin da vir se sinte nin se ve cando entrare. Porta que o corazón lle sabre de ser. Cal se abre no agosto a flor, orballo da tarde. Sen rumor, nin queixa, nin choros, nin cantares. Brandos así e saudosos. Cal alentar dos ángeles. En nos encarnan puros. A sangre e o sermo reverdecen do Espírito onde morare. De pasaxe, que estes son sollos que duran nesta vida de pasaxe. Moitas grazas. Agora, imos dar paso á deputada provincial de Lingua, María Ortega, que está con nós esta mañá, dende a distancia, telemáticamente. Bo día, María. Hola, bo día. Bueno, é un placer compartir hoxe o Día de Rosalía con Uxía, grande artista, e as persoas que acompañan os instrumentos, así como con todas as crianzas da provincia que demostraron a súa arte cos debuxos que fixeron, así como os poemas que recitaron. Eles e elas son o depósito da nosa lingua e da nosa cultura, serán os que a transmitan ás novas xeracións. Por iso é tan importante cultivar esa arte. Bueno, tal día como hoxe, un 24 de febreiro, naceu Rosalía de Castro, unha das voces máis orixinais do século XIX e a figura máis representativa e carismática da literatura galega. Motivo, tamén, polo que o Día das Letras Galegas se celebra nunha efeméride relacionada con ela.
É preciso poñer en valor a vixencia de Rosalía, a súa reivindicación da lingua propia, que celebramos o pasado domingo 21, o seu amor pola terra, Galiza, pola xustiza, e temos que lembrala como unha muller alegre, contra os que queren visualizala como unha muller amargada. Ela foi tamén unha pioneira do feminismo e do empoderamento feminino, e e galega nunha sociedade que a marxinaba os seus propósitos alzándose como unha voz forte e firme. É por todo isto que Rosalía debe ter máis trasectoria, ir máis alá do 24 de febreiro. E dende a Deputación e o Departamento de Lingua ten pensado desenvolver durante todo o ano 2021 outras iniciativas que levarán aos concellos da provincia ensalzando e recordando a figura de Rosalía, a súa obra e a súa loita. Moitas grazas. A Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega publica cada ano previamente a data do 24 de febreiro un manifesto polo Día de Rosalía, elaborado por un dos seus escritores ou escritoras. Este ano, a encargada de elaboralo foi Ana Figueiredo. Este manifesto érguese como unha voz única dende diversos puntos, para que dende diferentes institucións e colectivos se sumen a homenaxe á autora e ás nosas letras. É un prazer e un privilexio contar esta mañá para a lectura do manifesto en representación da ELGA coa súa vicepresidenta e autora do mesmo, Ana Figueiredo. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, gustaríame non estenderme na introdución, porque xa me estendendo o manifesto. Así que dar as grazas á Deputación de Pontevedra por unirse a este festexo de Rosalía, por parar, o importante que parar nestes momentos. E dar as gracias desde o punto de vista da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Para non ser un privilexio estar aquí. Como muller que vos vou contar, estou nunha deputación presidida por unha muller na que se fala de deputadas. Buf, eso emociona, E como creadora, tamén teño que confesar que nunca na vida, e isto é real, pensei que falaría eu despois de cantar Uxía un poema de Rosalía versionado por Narf. Eu creo que a partir de aquí espero que vos manifesto este detalle que me dieron desde a ELGA de poñer voz a vos Rosalía vos guste, pero eu xa non podo chegar máis arriba. Gracias. Manifesto da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega no Día de Rosalía de Castro 2021. Miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza, e de emprestarvos os meus pendentes, e de emprestarvos o meu colar, todo iso, chei de dar santa, todo. Se me deixas bailar, todo iso. As fotos do Instagram, os vídeos en directo, o streaming, as voces, os reels e o YouTube. Todo iso, santiña, che empresto, se me deixas bailar, se me deixas tirar o pano, abrir a boca, bicar, apertar, atopar, ir á festa, danzarlle o punto. Miña santasa, coa cariña linda de calabaza, déixame ser, que este mundo hoxe, moito tem daquel Santiago do 53, co cólera nas rúas baleiras, e as necesidades daquela volven, as almas, santa, volven, e precisamos do teu falar. E ti dis que aquele, que calme. Dis que teño que buscar o xeito de atoparlle fondo e fin a esta noite que me asombras en día, que en todo está e é todo. E dis, xacho no campo, mañana a eira, lava no río, vai a bañar tosiños secos, antropinar, queda na casa, pechos postigos, foxe da xente, descansa, rem, pensa naquelas, nas devanceiras que por ti porfiaron perante a inxusta lei. Que hoxe son elas que piden vida. Elevas no bico a súa voz, o seu acto, o seu sangue, a súa forza, o seu sentir. O país enteiro cabe nun ferrado de terra de Ortoño, Padrón, Compostela, Bastavales, Muxía, Pontevedra, Vigo, Moaña, Londres, Berlín.
todas esas voces nosas que se espallan na diáspora do país e do mundo, que desexan volver a este mar, a esta Galicia que ti lle cantabas ás beiras de cada río que mirabas como osar. Non habías ficar silente, non te habían calar. Na túa liberdade, hoxe serían os teus poemas os que definisen a nova normalidade, se tal cousa pode ser. Ainda hoxe saberías dar forma como sentimos, encarnala no poema. Ainda hoxe andarías a escribir artigos nos xornais ou na procura da crítica social a un sistema abusivo, a nós, que pertenecemos nesta terra. Só nos queda ser e alzar a voz de Rosalía de Castro, reivindicarte, traerte, enganzarte na gorxa e que se impregne dos teus ritmos avanzados e visionarios para reconstruir o futuro dun pobo. Neste momento de incerteza, pode ser que a ciencia nos faga pensar que todo cambio parte dun punto de partida da ruptura do equilibrio. Sexa entón unha oportunidade. Sexa o día do teu aniversario a primeira canción, a esperanza, a resiliencia toda. Sexa o día do teu aniversario, o día no que Dios Santo permita que aquestes cantares de alivio nos sirvan nos vosos pesares. Ser Rosalía é un acto de rebeldía, é unha acción política. Cada mirar nos ollos fire como as 100 saetas. Non precisamos máis só mirar. Quen mira a obra de Rosalía entende a muller de vanguarda que hai detrás dela, a insumisa, a creadora do pensamento, a inconformista, a muller valente que elixe a palabra para loitar contra a injustiza e para crear un país sublime. Ser Rosalía é ollar cara a unha nova normalidade na que só podemos avanzar. As miñas costas, as palabras que me falaron de ti, Rosalía, da túa multiplicidade poética, dos teus cantos de independencia e liberdade, do país debuxado na túa mente que respira ventos de liberdade, da fiestra aberta que redefine a historia na que contan as mulleres, que é contada polas mulleres, do manifesto do poema en vixencia do século XIX ou XXI, do errar polo mundo das galegas e galegos todos, manifestos de quen falou antes que min, e falou ben. Manifestos os que me uno na pregaria, meña santiña, de que hoxe sempre atopes a cubillo no noso cantar. Miña santasa, miña gaiteira, cantadora do mar, necesidade do rexurdimento, unha vez máis desta nación túa na procura constante da xustiza, eiche dar os pendentes porque me deixes bailar. Telo teo, rapaciña, teño santa, non o nego. Teño teo de seguir ergueita, cara adiante, na túa lembranza e no teu camiño, na forza da túa modernidade, na forza da defensa das que nos precisan, na construcción da identidade, no cantar que nos libera, consolo dos mares, alivio das penas, no baile, na voz, no xeito de nunca nos calar. Así hoxe, no teu aniversario, habemos te cantar, Rosalía. E agora sí, ten a palabra a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Querida Ana, eu tamén na miña vida pensaría que podería falar nun día que representa a nosa terra, a nosa identidade, a nosa autenticidade, no rostro, na voz dunha muller. Temos a sorte de ser un pobo que ten como símbolo a unha muller. Poucos pobos teñen como símbolo a unha muller. Rosalía, despois de falar ti, Ana, querida Ana Figueiredo, querida, porque as mulleres todas son queridas. O teu manifesto é de unha beleza, dunha forza, dunha potencia
falado con voz de muller, esa voz tan necesaria, tantas veces ocultada, silenciada. E cando as mulleres falan, fala a humanidade toda. Por lo tanto, para mí é un inmenso orgullo, tamén unha certa responsabilidade, un certo vértigo, falar despois de leerte ese manifesto. E tamén sinto o mesmo que ti, falar cando canta Uxía, que é o mesmo que cantar as voces das mulleres galegas que sempre cantamos. Cantar, cantamos, aínda que moitas veces o que tiñamos que facer era cantar e berrar. Uxía canta e berra. Berra por todas nós, berra por a nosa cultura, por a nosa lingua. E tamén que hoxe estivera aquí Narf presente enche todo este espacio de orgullo. Un espacio que non sempre tivo a dignidade, que está terose, que celebramos a Rosalía, que ti, Ana Figueiredo, pos voz a un fermosísimo manifesto con Uxía, a nosa muller que canta e con tantas persoas que fixeron posible este acto. Eu tamén creo que é propio das mulleres falar das mulleres todas. E as mulleres somos unha equipa. E por iso, cando falamos, temos que recoñecer a todas e a todos os que fan posibles os actos. Non somos individuos ou individuas únicas, somos colectividade. Por iso, eu teño que dar as gracias á área de cultura por este fermoso acto, por todo o traballo que fixeron para facelo posible, á área de comunicación. Enamoroume o vídeo que fixeron, creo que está cheo de tenrura, está cheo de sentimentos de desfrutar. Necesitamos tanto sentirnos ben, e a min trasladoume eso. Eu teño a sorte de que nesta administración a equipa de comunicación, por certo, mayoritariamente mulleres, son unhas bestias e fan cousas maravillosas, porque tamén o logo e o rostro de Rosalía que tamén idearon pareceme dunha profunda fermosura. Moitas gracias. Moitas gracias a todas as persoas desta administración que traballaron arreo para que isto saíra ben, porque Rosalía merece que fagamos e recoñezamos o seu nome ben, ben, con alegría, con forza, con actos potentes como está sendo este. Miles, miles de gracias ás mestras e os mestres dos colexios que participaron. O latín era un bo idioma e a xente que o foi compoñendo debía ser xente intelixente, porque inventaron minis e magis. Aos ministerios chamaron mini pequeno e o magisterio magis grande, porque certamente non hai nada máis grande que a educación con esa capacidade transformadora. E as mestras e os mestres do sector público que se comprometen non solamente coa súa profesión, sino con transformar. E este acto foi un acto de transformación, de cambio, de facer que as nenas e os nenos da nosa provincia sexan as herdeiras e os herdeiros da nosa cultura, da nosa lingua, da nosa Rosalía. Así que miles de gracias. E tamén ás nenas e os nenos que hoxe leeron os poemas do Ceib da Xunqueira e a súa mestra. Non hai nada máis fermoso que escoitalo recitar. Ninguén recita mellor que elas e que eles. Así que moitas gracias. Moitas gracias a todas as nenas e os nenos, mestras e mestres que participaron neste proxecto, no que queremos deixar en herencias as nenas e os nenos o que somos, o grande pobo que somos, e a
súa grande muller, Rosalía. Agradecemento, Xuxía, porque Rosalía é universal e ademais é a poeta seguramente máis musical e musicada. E ti eres voz con Rosalía. Gracias polo teu compromiso e por participar neste dato poñendo esa voz envidiable, maravillosa que tes, que enche todos os espacios de notas, non? E nos fan ser felices. Eu coincido con moitas das cousas que os aquí se dixeron. Rosalía é a nosa referencia como pobo, sí. Rosalía é como Galicia, en nome de muller. Rosalía é o epítome da muller galega, adiantada ao seu tempo, culta, valente, rexa, inconformista, loitadora. Rosalía está máis presente que nunca, porque o seu pensamento é un pensamento sempre vixente. Rosalía é universal, é nosa, sí, pero ela é universal, porque o seu pensamento é toda ela o era. Rosalía criticaba cuestións que son de enorme actualidade. Criticaba a dureza das migracións, que hoxe temos que loitar contra esa barbarie que pretende negar que o ser humano é, ante todo, ser humano e que os valores da humanidade teñen que ser os que garantan que vivimos nunha sociedade avanzada. Non hai sociedade avanzada sin negamos a algún ser humano. Ela xa o denunciaba. Rosalía era unha muller que amaba a súa terra e que denunciaba as injusticias que padecíamos como pobo, pero que tamén tiña unha mirada optimista sobre Galicia, porque sí, somos un país de presente e de futuro, potente, moi potente, e ela xa o cantaba, xa o escribía. O sea, celebramos o día do seu nacemento, fai 184 anos, pero tamén celebramos a súa vida e a súa obra, obra de muller, que nos representa como pobo e tamén que representa a nosa lingua, esa lingua que temos que seguir reclamando e defendendo, como a que construe o noso pensamento, o pensamento do noso pobo, do que nos sentimos tan orgullosas e orgullosos. Rosalía loutou contra un tempo que lle quedaba escaso. Escribiu en galego, sempre con Galicia no máis profundo. Unha muller nun mundo de homes, nun mundo rural. Ela foi feminista, das primeiras feministas. E moitos dos seus escritos así o deixan ver con claridade. Un dos máis significativos neste eido foi Líderes, que publicouse por primeira vez en Álbum del Miño, en Vigo, 1858. Foi considerado como o primeiro manifesto feminista publicado en Galicia e tamén en todo o Estado. En este día de Rosalía, e tan preto do 8M como estamos, vou a rematar as miñas verbas lendo a Rosalía. Vin e sentín as súas penas como si fosen miñas, mas o que me conmoveu sempre e, polo tanto, non podía deixar de ter un eco na miña poesía foron as innumerables coitas das nosas mulleres, criaturas amantes para os seus e os extraños, eneas de sentimento, tan forzadas de corpo como brandas de corazón, e tamén tan desdechadas que se dixeran nada solamente para reser cantas fatigas poideran afrixir a parte máis froxa e inxel da humanidade. No campo compartindo mitade cos seus homes as crudas faenas na casa, soportando valerosamente as ansias da maternidade, os traballos doméstico e as arideces da pobreza. Soias o máis do tempo, tendo que traballar de sol a sol e sin axuda
para mal manterse, para manter os seus fillos, e quizáis o pai valetudinario. Parecen condenadas a non atoparen nunca reposo, senón na tumba, a emigración. E o rei arrebatanlles de continuo o amante, o irmán, o seu home, sostén da familia de cote numerosa, e así, abandonadas, charando o seu desamparo, pasan a amarga vida entre as incertidumbres da esperanza, a negrura da sociedade e as angustias dunha perenne miseria. Prólogo de Follas Novas, Rosalía Sempre. Grazas. A continuación, ten a palabra o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Pois bo día a todos e a todas. Eu quero, en primer lugar, agradecer á Diputación ou felicitar á Diputación por este acto que xa se leva facendo os últimos anos. A Asociación para Escritores da Lingua, de Escritores de Lingua Galega, a Uxía, aos nenos da Xunqueira e a todos os que participastes na celebración deste centenario, no, 184 anos do nacemento de Rosalía. Bueno, estes días ou onta tarde, mellor, con máis profundidade, relín a Rosalía e críticas sobre a Rosalía, e a verdade é que quedas abrumado, ¿no? É dicir, que unha persoa, muller, bueno, con pai desconocido e casi nai desconocida, ¿no?, sexa capaz de producir a obra que produceu no século XIX, é que iso é para levantarse o sombreiro. Eu mírome pa min e véxome pequeniño. Pequeniño porque estuve enfermiño. Como se estuvera moi enfermiño, véxome moi pequeniño, porque é absolutamente increíble o que ten aportado a sociedade, a este país, ao idioma, a cultura, Rosalía de Castro. ¿No? Por lo tanto, eu creo que a primeira conclusión debe ser profundizar, dedicar tempo, todos os que estamos aquí, eu sabes o que nos colexios o están facendo, a profundizar na vida e especialmente na obra de Rosalía, porque estamos aprendendo sempre cousas. E temos que ensinarlas, non, aos nosos fillos e aos nosos netos. Non? Eu creo que Rosalía foi de todo. Foi rebelde, foi loitadora, foi feminista, foi ecologista, foi socialista, foi... non sei, que máis cousas decir, non? Pero a súa produción é inmensa, e tocou absolutamente todos os temas. Tamén é certo que non se entendeu ou non se quiso entender ou se manipulou a súa vida e a súa obra, non? Con non sei que intencións, non? Afortunadamente, cada vez hai máis estudosos que analizan en profundidade a obra e que chegan ás conclusións que chegan. Por lo tanto, non era unha señora que non fora culta, era unha señora moi culta, era unha señora feminista, unha señora loitadora, era unha señora que o problema é que lle facía sombra, non? Alguns homes, e iso no século XIX, era absolutamente complicado. Ela cantou o seu orgullo de ser galega, reviveu a lingua galega para usos fora do que estaba destinada, que era para usos dentro da familia ou de clases populares baixas, polo tanto, reivindicou o uso do galego culto, non? Claro, é curioso que hai uns anos alguén promovera dentro da Lei de Normalización Lingüística dicindo que
pois non se pode, a lingua galega non sirve para as asignaturas técnicas. Eso aprobouse agora hai pouco tempo, non? Claro, é absolutamente increíble, non, que no século XXI pasen estas cousas. O cal aínda ten máis mérito que unha persona no século XIX diga, cando levábamos xa séculos sin escribir nada no noso idioma, que hai que reivindicar o uso da lingua e, ademais, para usos científicos e cultos, non? Por lo tanto, máis mérito, non? Bueno, se falamos do feminismo, que aínda despois de toda 184 anos de historia, a muller foi se empoderando, a muller foi accedendo a outros postos, o sea, neste século XXI aínda hai negacionistas de que a muller non está discriminada na nosa sociedade, non? É alucinante que ela claramente, porque en canto se profundiza nos seus libros, é claramente feminista, defensora do dereito das mulleres a ter unha vida digna e a intervir na sociedade con toda a potencia, non? O mismo se analizamos o seu componente social, no sentido de que ela foi unha leitora dos socialistas utópicos, foi probablemente a primeira socialista galega, claramente, defendendo o dereito de todas as personas a vivir nunhas condicións independentemente da familia en que naces. Isto me recorda un pouco a monarquía, pero non vamos a deixalo. En todo caso, era obvio que naquel tempo ou nacías nunha familia adiñerada ou senón estabas condenado a ser un paria da sociedade, a emigrar, etc. etc. E iso é un plantexamento social, un plantexamento reivindicativo social. Por lo tanto, tiño moi claro. E hai unha parte que non conocía moito e que profundicei máis, que é a Rosalía ecoloxista. Rosalía loitou e denunciou reiteradamente naqueles tempos a tala do bosque de Conxo, que non sei se vos sonará, un bosque de Conxo que talou un cardenal que se chamaba Payá, que pudo quedar alá, que era valenciano, pero veu para cá, e talou o bosque de Conxo. E ela defendeu a biodiversidade, a necesidade, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista da paisaxe, que é outro dos temas que trata sempre Rosalía, defendeu a necesidade de defender esa biodiversidade e que as árbores son absolutamente fundamentales para a vida e para o futuro do planeta, non? Non sei que faría Rosalía se vivira hoxe e vira os millóns de hectáreas, os miles de hectáreas destinados a eucalipto neste país, non, que cambiou totalmente a paisaxe. Tería que, claro, prados, ríos, arboredas, pinares que levo vento, eucalitiños que levo vento, non sona moi ben. Non sona moi ben. Supoño que se levanta a cabeza, pois quedaría absolutamente sorprendida de que seguíramos aínda no século XXI destrozando a paisaxe. Pero en todo caso, se hai algunha das cousas que fai que lle dé a valor máximo para min a Rosalía, é ese orgullo de ser galega. O orgullo de ser galega, a capacidade de elevar autoestima dos galegos, de que non somos galegos e somos capaces de producir igual que producen os demais ou mellor do que producen os demais. En cuestións de futuro, adiantados ao noso tempo. Ela foi unha adiantada aos tempos en moitos aspectos, defendeu o seu país, amaba o seu país, amaba o seu territorio, amaba a súa lingua, amaba a súa cultura. Ela, como galega, estaba no mundo, orgullosa de que fora así. E iso, desde logo, para min é unha das miñas sentimentos que máis me fai participar na vida pública e política, non? Defender a autoestima de ser galegos, o convencemento de que nós non somos peores ni mellores que ninguén. E en eso, ler a Rosalía levanta a chapaletilla. A min me levanta moito a paletilla. Levanta a paletilla, síntome pequeno comparado con ela, con outra moita xente.
E eu neste sentido quero non sei, reivindicar aquí o día de Rosalía, obviamente, pero reivindicar a leitura de Rosalía, a profundización na leitura de Rosalía, porque sempre que relés a Rosalía topas cousas importantes que te sorprenden e que te enchen de ánimo e de orgullo para seguir traballando por este país. Moitas gracias a todos, bo día a todos e a todas. E toca rematar. Antes de dar paso a Uxía para que poña brocha esta mañá rosaliana, queremos agradecer a todas as persoas participantes que se achegaron de diferente xeito para celebrar o Día de Rosalía coa Deputación de Pontevedra. Grazas aos centros escolares e alumnado que leron os poemas e que encheron o caixón de cultura dun millar de debuxos. Grazas a Ana Figueiredo e a Elga pola súa colaboración, a Uxía e os seus músicos, e a intérprete de lingua de signos, María Jesús Monterde de Xoga, por facer que Rosalía hoxe fose inclusiva. Lembrámoslle que esta tarde teremos este mesmo acto na sede da Deputación de Vigo ás 19 horas e poderá seguirse tamén por streaming a través da páxina web da Deputación. Teñen ao final do salón, nunha mesiña, máscaras que encargaron e elaboraron dende o Departamento de Igualdade e unhas camelias bautizadas co nome de Rosalía de Castro que poderán recoller. Cumpran co cometido de agasallar un libro en galego que nos encargámonos da flor. Marchamos con música. E queremos tamén, para lembrar este día, facer unha foto de familia posterior, guardando as distancias, onde prenda a luz de Rosalía. Porque hoxe faremos unha proxección especial. Prenderá a luz de Rosalía no Pazo Provincial, aquí en Pontevedra, na sede da Deputación de Vigo e tamén en outros puntos da provincia. Estén moi atentos e atentas e non deixen de mirala. Marchamos con música e marchamos con forza. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitísimas grazas por este acto tan fermoso. Grazas á Deputación Provincial de Pontevedra. Grazas a toda a xente que interviu e as pequenas e os pequenos. Nos fixemos Rosalía Pequeniña, que é un disco destinado a espallar a figura de Rosalía entre a xente máis cativa. Só que despois de cantalo e cantalo tantas veces, sentimos a necesidade de seguir afondando na figura de Rosalía. E aí non hai moito tempo descubriuse un manuscrito, un novo poema, e entón imos facer hoxe, imos estrear ese, en fin, unha música sobre ese poema. E dicirvos que efectivamente para nós, para Santi Cribeiro, para Sergio Tanos e para min, unha figura reverencial, pero unha figura absolutamente, rabiosamente vixente. Entón imos facelo como homenaxe, que é seguir cantando a súa obra, seguir cantando e seguir tentando que se espalle, como Luís de Camões, o poeta de Portugal, coñecido en todo o mundo, fagamos que Rosalía tamén se sea coñecida universalmente. Creo que ese é un reto que nos debemos marcar e nos tentaremos contribuir. Dinche o corazón na man, dedicado a esta muller que nos fai sentir máis orgullosas do que somos, de ser mulleres neste lugar chamado Galicia. Dinche o corazón na man. Dinche o corazón na man, dinche o queridinho enteiro, ca primeiriña esperanza, co pensamento primeiro. Dincho cal neno que nace de ilusións brancas coberto, carabeliño cerrado, o teu calor dulce aberto. En solitario cervales era rosiña escondida, solo para ti plantada, para ti solo nacida.
e como flor sensitiva baixo outra man se pregaba e solo onda ti vivía e de ti longe murchaba. Solitarios herbales era rosiña escondida, solo para ti plantada, para ti solo nacida, e como a flor sensitiva baixo outra man se pregaba, e solo onda ti ti longe murchaba. Muchas gracias. Santi Cribeiro, Sergio Tanus. Gracias. Está muy pegada. Alcohol.